Desde o brao de 2021, os residentes na comarca de Sanabria e, sobre todo, os que teñen raíces nela e viaxan a miúdo para gozar 2 días de vacacións, non poden deixar de celebrar que o tren precise menos de 2 horas para cubrir os case 400 quilómetros que o separan de Madrid. Poucos deses viaxeiros saben, nada nin naide na estación alta velocidade Sanabria, recorda que no túnel número 19, que está a escasa distancia e que durante moito tempo foi o máis largo de Europa, durante varios anos, entre 1940 e a 1943, houbo ao redor de 300 traballadores forzados, pouco menos que esclavos, persoas privadas da liberdade por ter cultura, sospeitosos por eso de non ser adictas ao réxime do ditador. Homes que se vían forzados a traballar pola promesa de veren reducida a súa condena, coa ilusión de que unha parte dos seus salarios serviría para paliar a fame das súas familias, presos que deixaron nese túnel a mocidade e a esperanza, cando non a saúde e a vida. A memoria desa vergonza mantense en Lubián, conserva a Baldomina Montesinos Álvarez, a menina que pensaba que as cadeas solo eran para amarrar animais. Cando iban coas vacas para o prado que a familia tiña nos Avesediños, o seu irmão levaba as cabaliñas, porque era pequena e a cansaba. Algúis daqueles homes collían ao colo, se cadra querendo recordar as fillas das que foran separados. Os ollos de Baldomina nunca puideron esquecer aqueles barracois enormes, aqueles homes encadeados. E había un barracón grandísimo, que aquí había médicos, abogados, arquitectos, maestros, había de toda a clase, había para 300 destes que viñeron, que escolleron a traballos forzosos. E eu era unha cría e levábame meu irmão coas vacas e cando vían as vacas no prado, era cerca onde tiñan eles os barracóns, vían as vacas no prado e xa viñan en busca nosa, para que le levéramos de aquí, levábamosle para afeitarse, levábamosle pan, levábamosle o que nos iban encargando coitadiños. Levaban unhas cadenas, acórdome como se fora hoxe, levaban unhas cadenas nas pernas e iban atadiños, unhas cadenas grandes, e iban agora, e nos como eles non podían eso, já desde que collimos picardía sabíamos por onde eles se viñan a andarnos, pois a min regalábanme cousiñas, os platos, donde eles comían de aluminio, pois coa cuchara e outra cousa non nos podían dar porque non tiñan para abrirnos. Pero eran todos de carrera, eran toda xente especializada, todos con carrera. E víalos aí de pena. E depois o día da festa, tiñan no ano unha festa. E nos levaban, sempre íbamos, e dicían mesmo, que vamos a ir andar presos. E levábanos e puñan un poste grande e untaban un poste con manteca de cerdo para que subiran por un premio. Daban a mellor un paquete de tabaco arriba. Ai, madre, aquí daquela vimos muitísimo, vimos moito, porque ves que a guerra foi moi cruel. Había moita, eu acórdome das fames que pasamos despois, desde que pasou a guerra, porque foron negras. Contaban de 200, contaban, non te podo dicir, Sí. Porque aí eso eu acordo un terreno, e despois eso construíron a meseta, ou a empresa que fora, non é? Pero que logo foi a meseta. Por os médicos, ingenieros,
Aí estuvo toda a xente gorda. Sí. Pero presos. Que eran presos. Que remedio. Levaban os... collíamos aí collían os que foran unha pareja de diante e outra detrás e o túnel. Metían no túnel, os guardias quedaban ali e ya les para dentro, ya volvíamos a recoller outra vez así. Sí. Todo xente gorda e, según dicían, moi esclavos. Bueno, tiñamos un prado grande ali pasando un alto, pero pasabas. É que tiñas medo. Sí. É que tiñas medo, estaban por ali aqueles guardias co aquel barbuquejo, me cago en ella, e bigote me dian de medo. Eran rapaces, pasabas, o barracón quedaba así, vivos á dereita, nos pasábamos o terraplén, xa collíamos por un do túnel para arriba. Sí, naquela tamén, o que pasa, os rapaces, que tiñamos máis medo que teñen agora. Agora están criados de outra forma que non se atemorizan por nada. Nos antes atemorizábamos por pouca cousa. Un día, indo eu ao parado aquel, que despois dicían que si fora era da xeitura, indo a tapar a agua, e agua en sangre, unhas servilletas con sangre, todo, me cago. Collí un medo de la leche. E contei un caso. Dixo o meu padre, dice, nunha temporada non volves. Volves solo e tú non volvéis ningún, dos rapaces non volvéis ningún operante. Efectivamente, depois pasou aquelo, que naquela así, acordábamos outro, porque tiñamos outro arriba na serra, tamén contra aqueles velos a eles. Non se metían con nós, os presos escapados. Ai, cuántas se pasaron. Eu acórdome daquelo, bueno, ai, madre mía, pobreña xente tan eso, era bueno.